tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Dixen eu iso. Willy, axúdasme a organizar unha festa sorpresa para Lara. Que? Acaba de gañar un premio. Que premio? Pode ser o insecto máis molesto da pradería. Podía ser iso, pero non foi. Gañou un premio por ser a xoaniña máis rápida da pradería. Gústame dar festas e esta é unha oportunidade perfecta. ¡Yuhu! Encántame volver á casa. Mira canto pole collemos. Non deberíades coller pole desas plantas. Ten un efecto moi extraño. Que efecto extraño ten ese pole? Tranquilas, non é perigoso. Só fai que proa o traseiro, creo. Máis nada. O traseiro. Estás segura? Deberíamos coller un pouco para o suícera da bella. E quen vai vir á festa sorpresa? Pois Flip vai traer o violín e imos despedir a todos que traian algo para comer. Non temos moito tempo. Hoxe ven o xuícera da bella para probar o mel de primavera. Sí, e dixo, quero que Willy, ese lacazán, estea ali. Veña, vamos, e dicímosllelo a todos polo camiño. Excepto a Lara. Claro, babiolo. Moi ben, quedamos na raíz grande xusto antes do sol por. Valeche así, Beatriz? Na raíz grande? Que vai pasar hoxe na raíz grande? Algo especial? Hola, Lara. Moi ben o do premio. Estamos... Ben estragou a bola e necesita que lle boten unha man. E dixemos que podíamos ir todos a axudar a coller esterco. Gustaríache vir, Lara? Esterco? Eu? Claro, será un placer axudar. Oiches, Willy, ti entendes bastante de polen, non? Proba este, é parte do meu premio. Ai, grazas, Lara. É que? Vas vir hoxe á noite? Encantada. Ata logo. Pois parece que a viaxe lle fixo ben a Lara. O importante é que estea ali á noite. Sí, teño unha danza nova para a noite. Mirade. E xa está. É preciosa, Beatriz. Non está mal, pero seguro que é unha danza nova. A min parecenme todas iguais. Ti fasnos voar a cabeza con todos eses xiros e voltas. Que? É a verdade, non, Maia? É iso o que pensas? Pois vou dar voltas e xiros a outro sitio. Perdoa que te molestase mentres me lucía, Willy. Ai, e outra cousa. Non creo que vaya hoxe á noite. Adeus, Maia. Que che pasa, Willy? Ten que vir á festa doxe. Non sei por que dixen iso. Saíume así, sen máis. Pero é a verdade, non? Sempre está chea de fachenda coas súas novas danzas, Willy, vaille pedir perdón. Oh, non temos tempo. Veña, iso facémolo despois. Separámonos. Ti vas lo dicir a Ben e a Shelby mentres eu busco a Mas e a Flip. Pero, por que te enfadas comigo? Que dixen eu?
Non me estou queixando sempre. 2, non son lento. E 3, si, podo ir rápido. E voucho demostrar agora mesmo. Mira isto. Non pretendía ofenderte, sabes? Non importa que non sexas un foguete. Entón vas vir, non? Está claro que non. E mira quen falou. Ti tampouco és un foguete, exactamente. Es o rei dos lacazáns. Moi ben. É na Raíz Grande hoxe á noite e comeza o solpor. Podemos contar contigo? Claro que sí. Genial! Espero que non veñas coa tua bola de estar cocheirento. A miña bola non cheira. Si que cheira, deberías deixar a túa querida boliña noutro sitio. Niso és como un neno pequeno. Ui. Iso é ti. O único que faz é comer e dormir. E, por certo, non me vas ver en ningunha das túas festas. Oh, non. Debería estar rascando o traseiro. Pero volveuse ruín. Que extraño. Despois do que me dixo, en absoluto penso ir a unha festa con el. Vai estar ali insultando a todo o mundo. Non quero volver falar con el nunca máis. Pero... Ai, que é o que lle pasa a Willy? Willy! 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 Que faz aí dentro, Willy? Estás dormindo? Di algo, polo menos. Non quero. Que che pasou, Willy? Os teus amigos enfadáronse contigo. Cren que te estás mofando deles. Sí, é verdade, non sei que me pasa. Ai, eles tamén me dixeron cousas horribles. É logo que agardabas. Hai cousas que é mellor non dicir, Willy. Pero hai algo extraño nisto. Ti non és así. Vamos falar coa señorita Cassandra. Seguro que ela sabe que é o que che está pasando. Axuda! Esa non é a voz do xuízera da abella. Axuda! Axuda! Aquí! Xuízera da abella! Aquí! Maia! Ai! Oh, non! A Ra vai comer o xuízera da abella. Ai, alégrame. Ai. Ei, Ra! Mira pra min! Maia, cuidado! Ei, ti! Lingua de fideo! Deixa a Maia en paz! Oi! Veña rápido! Come o xuiz que é cartilaxinoso, non hai que no ature. Seguro que sabe moi mal. Agarda un momento. Ai! Sí! Axiña vamos, xuiz. Móvase, xuízera da abella. Temos que sair daqui rápido. Ven aquí, Willy. Moi ben. Bravo, rapaz. Ocorreuse un plan moi bo. Salvaches ma vida. Aquela Ra parva creu todo o que lle dixeches. Foise para non arriscarse a unha indigestión. Xuízera da abella, o caso é que... Come, Willy, come algo. Veña, vámonos rapidamente. Pois é que... Vamos! Boas tardes, xuiz. Majestade, a ver, onde está ese famoso mel de primavera? Sígame. Majestade, ten unha coroa grande e moi bonita. E tamén unha barriga grande. Willy, hai cousas que non dicimos, aínda que as pensemos. Rhododendron ponticum. Agora entendo, Maia. Parece que Willy comeu pole malo, que o leva a dicir o que pensa en alto.
hai un antídoto, pero para facelo preciso un pouco dese pole. Do mesmo pole. Oh, claro, Lara, o agasallo, o pole que che deu, ven comigo. Ei, Lara, están todos enfadados comigo por culpa túa. Que me deches de comer? Queríamos che organizar unha festa sorpresa, pero vas ter que agardar. Non hai festas para a raíña dos bichos molestos. Oh, unha festa para min. Pero non che proe o traseiro. Por que me había de proer o traseiro? Lara, das máis pole do que lle deches a Willy. Necesita a señorita Cassandra. Non sabía que a festa era para min. Pensei que Willy non quería convidarme e decidín vingarme del. Sinto moito, Willy. Rápido, temos que apurar. Ai. Grazas, Maia. Rapazolo! Salvaches ma vida. Mereces unha recompensa. Toma isto, rapaz. Desculpe, xuícera da Bella, pero que probe isto primeiro. Excelente! Cando estaba o mel, nin fame hai que ter. Podedes estar tranquilos, estou curado de todo. E xa vos dixen que o sinto moito. Non vou dicir máis parvadas, de verdade. A ver, non dis máis cas que dis sempre quererás dicir. 3, 2, 1... ¡Sorpresa! Ai, grazas, grazas a todos.